Galaequia é un nome evocador. Un termo que todos identificamos, que sentimos como propio, pero que aínda hoxe chega a ser motivo de estudo e discusión entre xeógrafos e historiadores. Galaequia é o nome co que os romanos denominaron unha das súas provincias en lembranza dos antigos moradores chamados Calaioquí, que unindo a súa bravura a unha orografía especialmente hostil, converteron a conquista destas terras nun continuo e prolongado pesadelo para as todopoderosas lexións do César. Polos seus propios méritos, Galaequia converteuse no principio e final do camiño cultural máis importante de Europa. Un camiño onde as artes e os coñecementos de xentes chegadas de todo o continente se mesturaron e foron conformando, xunto co carácter propio dos habitantes da Fisterra, un xeito de ser, de pensar e de vivir a cultura e a tradición. Galaequia. As distintas Galaequias da historia senten dun xeito especial, único. Galaequia conformou as súas propias manifestacións artísticas, sempre tinguidas coa cor das súas paisaxes, os montes e os vales reflectindo 1000 distintos tons de verde. A mar da Fisterra, a mar ártabra, reflectindo a súa máis intensa cor azul e branca.
Cada cousa ten o seu son. Ás veces non nos decatamos, pero todo ten a súa voz. As pedras, as fragas, mesmo as augas dos regueiros, das tranquilas rías, da mar brava. Os homes e as mulleres tamén temos sons de noso. O folclore é unha das máis dignas e sinceras manifestacións do noso son. Cando o pobo está contento, toca. Cando a tristura invade os nosos corazóns, tamén toca tocar. O folclore é, de seu, a máis xenuína voz do pobo. Esa ferida que co tempo non se tapa. Só eu penso en manter a túa vago atrapada. Quizás sexa
esa ferida que co tempo non se tapa. Non penses que son cadeas, non penses nada.
escura como unha paixón distante, como ceo na noite insomne, como a música das tormentas, como a dor de tantas victorias. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a seguir, a seguir, a seguir. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a vivir, a vivir, a vivir. Tantos amores que nunca quixemos, tanto esquecemos para seguir. Canta tristura na morte das olas nun pouco de espuma pura, escura como unha paixón distante, como o ceo na noite insomne, como a música das tormentas, como a dor de tantas victorias. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a seguir, a seguir, a seguir. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a vivir, a vivir, a vivir. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a vivir, a vivir, a vivir. Ven a cantar por amor e misterios que acontecen mil veces o día. Nunca máis os adeus e se as noites nas que as horas se arrastran doendo. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a seguir, a seguir, a seguir. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a vivir, a vivir, a vivir. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a seguir, a seguir, a seguir. Ven, meu amigo, a cantar alegría, meu amigo, coa frente ben alta, ven a vivir, a vivir, a vivir. A historia de Galaequia agocha milleiros de segredos. Moitos deles esmoreceron para sempre nos lugares máis ocultos. Nunca os coñeceremos, pero outros vivirán para sempre grazas ao traballo incansable daqueles que saben que a memoria é o máis rico patrimonio inmaterial dun país. As cantareiras e as pandeireteiras naceron a partir das recollidas que se fan escoitando os máis sabios,
aos máis vellos. Os nosos maiores cantan e bailan e ensínanos o que a súa vez aprenderon dos seus vellos. Un patrimonio de valor incalculable que nos acompaña cos instrumentos máis enseñosos. Unhas cunchas de vieira, unha lata de pimentón, unha botella de anís, unha tixola vella, o sacho mentre se traballa na eira ou, por suposto, as pandeiretas, camiñan da man coa memoria da nosa máis xenuína tradición.
Na segunda metade do século XIX aparece en toda Europa unha corrente artística e musical que reivindica as particularidades de cada país. Este novo xeito de escribir e de compoñer é coñecido como nacionalismo musical. Na nosa Galicia, na Galaequia do século XIX, esta corrente ten un especial significado. Logo de séculos de silencio, comeza a escribirse en galego. É o resurdimento da nosa cultura encabezado pola máis grande poetisa, Rosalía de Castro. Da súa última colección de poemas galegos, Follas Novas, publicado en 1880, un dos grandes músicos do nacionalismo galego, Xoán Montes, extraeu o poema Negra Sombra, para unindo ese poema, a letra dese poema, á música dun alá recollido na Cruz do Incio, crear unha das máis fermosas e elementais obras da nosa música. Negra Sombra foi presentada por primeira vez a milleiros de kilómetros da bella Galaequia. Unha nova Galicia na diáspora acolleu esta gran obra mestra no Gran Teatro da Habana aló polo ano 1892.
Anduriña. Anduriña foi un éxito musical, este que vimos de escoitar, que trascendeu das nosas fronteiras. Pero se alguén merece ser recoñecido por levar a nosa lingua, a nosa música, o altar dos grandes éxitos do panorama musical español, ese é Andrés Dobarro.
Por primeira vez na historia, toda España cantou en galego. No número 1 do ranking de vendas están un tras outro os discos gravados por un galego de Ferrol que, pola súa teima, conseguiu o que semellaba ser unha quimeira. Así reivindicaba a súa opción no ano 1970. Chamome Andrés e son galego. Coñecín un galego que dicía que lle amolaba selo porque se lle notaba. A min tamén se me nota e síntome orgulloso. Adoro a miña terra norteña, verde afastada, primitiva e esquecida. Nai fertilísima de homes que sementaron as súas vidas por terras de España, de Portugal, de América. A Galicia de dentro presente e a Galicia de lonxe ausente e saudosa condicionaron a miña música. Ambas as dúas foron escribindo as sinxelas notas de cada unha das miñas cancións. Andrés Lapique do Barro, ano de 1970. Ritmo das ondas na praia, brillo de prata no mar, rayos de sol nos teus ollos, eu ollei no teu ollar, unha gaivota danzaba facendo circos no ar. Os teus pasiños na areguera, namorome o teu andar. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. O fume dun barco vello, onde eu quería pintar os teus cabelos voar, fixeronme namorar. A brisa quente da areguera todo facía tremar. No xeito da tua escultura que me dera non pensar. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. Eu só te lembro, meu ben, porque teño saudade de ti. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. Este é o camiño que me leva a San Antón,
É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Hai un cruceiro que ao mar a xente vai falar sempre do seu amor. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Agora eu sei que quero unha muller que vai pra Sagantón tamén. Os seus pasiños van diante de mí. E no seu don de tenro camiñar vai inspirando este cantar. San Antoniño deu-me quen amar. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este camiño vai lembrar o noso amor, de cando fomos xuntiños pra Sagantón. Aquel cruceiro que ando mar que vai contar o que pasou co noso amor. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva, que me leva, que me leva a Sagantón. É un caminiño cheo de pedras e de amor. Este camiño vai lembrar o noso amor, de cando fomos xuntiños pra Sagantón. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un camiño cheo de pedras e de amor. Este é o camiño que me leva, que me leva, que me leva a Sagantón. É un camiño cheo de pedras e de amor. Este camiño vai lembrar o noso amor, de cando fomos xuntiños pra Sagantón. Este é o camiño que me leva a Sagantón. É un camiño cheo de pedras e de amor. Sopraban novos aires para a música galega. Soaban novas voces que coa música reivindicaban novos tempos para a durmiñada galaequia. A voz dos poetas e dos cantautores fixéronse oír por riba dos silencios impostos. Voces ceibes, a nova canción galega, loitaron por, como escribiu anos despois un ilustre xornalista galego, facer normal o que xa era normal a nivel de rúa. O galeguista Castelao, coa súa fermosa canción Lela, escrita para a obra de teatro Os galegos vellos non deben namorarse, os poemas de Álvaro Cunqueiro e a súa Pomba dourada, ou a máis humilde Flor do Toxo, fixeron do galego a mellor e máis doce instrumento de comunicación.
vives chorando por un amor que morre. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lila, lila, lidiña, por quen eu morro. Quero mirar
camiño novo do vento hai unha pompa dourada. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Cantou o gallo a vencer en frauta de olivo. Cantou o gallo a vencer en frauta de olivo. Namorada, quen puidera namorada, meu amigo. Puidera namorada, quen puidera namorada, meu amigo. Penas de flor de repente, cousas de repente asada. Penas de flor de repente, cousas de repente asada. Puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Tamén ten sombra de sombra e andar primeiro de río. Tamén ten sombra de sombra e andar primeiro de río. Puidera Namorala, quen puidera namorala, meu amigo. puidera Namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Neste roteiro por Galaequia poderíamos pasar horas, días enteiros relembrando as emocións que nos produce esa máxica combinación de sons e silencios que é a música. Pero sendo isto imposible, non queríamos marchar sen facer unha homenaxe a unha das máis sobranceiras manifestacións artísticas do noso pobo, as orquestras populares, as que dende hai décadas amenizan as nosas festas e foron testemunhas de tantas fermosas historias de amor. Dende os primeiros músicos que ían a pé ás festas e dormían nas casas dos festivos veciños ata os máis sofisticados espectáculos que hoxendía amenizan as verbenas, son centos
quizáis milleiros. Permítanos que en representación de todas elas lembremos hoxe a unha das máis exitosas de todos os tempos. En Noia, no ano 1958, fundáronse os Tamara. Os Tamara naceron porque daquela, no tempo de Coresma, no tempo no que andamos, só se podía tocar música clásica e os músicos non podían traballar. Coa intención de crear unha banda que puidese facelo no estranxeiro e bautizándose co nome co que os romanos chamaron o río Tambre, o Támara, 6 aventureiros encabezados por Prudencio Romo botáronse a andar. E vaya se andaron. Marrakech, Casablanca, Tánger, Madrid, ata o Olimpia de París rendíronse ante a música deste grupo. Coa incorporación dun gran coruñés, do gran Pucho Boedo, os Tamara non coñeceron límite. No ano 1964 quixeron gravar un disco cantado en galego, daquela era un crevacabezas, pero eles conseguírono. Ese disco, ese tema, era Galicia, terra nosa. Pero tras el, virían moitos máis recollendo os poemas dos grandes das nosas letras, dos grandes da nosa lingua. Hoxe lembramos os Tamara, ben queridas e ben queridos amigos, nun xeito moi especial. Prudencio Romo, o compositor dos grandes éxitos que inmortalizou Pucho Boedo, realizou o seu último, o seu derradeiro traballo para este musical, Galaequia. Pouco días antes de deixarnos, entregou o noso director, a Fernando Arias, os arranxos da música que van escoitar vostedes, que imos escoitar de seguido. Nin Prudencio Romo, nin ningún de nós, podíamos pensar que estas notas ían ser as últimas que escribise un dos máis grandes da música lixeira de Galicia, da nosa Galaequia. Ben queridas e ben queridos amigos, vostedes serán os primeiros en escoitar esta estrea póstuma do fundador dos Tamara. O mestre Fernando Arias quería, e moi especialmente aquí en Coruña, que Prudencio estivese esta noite con nós, con todos vostedes. Iso de corpo xa non é posible, pero estou absolutamente convencido que a alma, o espírito, o talento de Prudencio Romo vai estar esta noite aquí con todos vostedes, con todos nós, facendo o que sempre fixo, cantándolle a Rosalía, cantándolle a súa terra galega. Vivir non podo vivir sen ela, que onde queira que eu vaya, próbeme unha sombra espesa, próbeme unha espesa nube, tal preñada de tormentas, tal de vida preñada que a miña vida envenena. Levai-me ao viño, como unha mollía seca, que seco tamén me puxo a calentura que queima. Ai, se non me levas pronto, ai, viños da miña terra. Se non me levas airiños, quita xa non me conesa. Non permitas que aquí morra airiños da miña terra, ainda penso que demora de suspirar por ela.
Inda pense en Buenos Aires que despois que morto sea pases polo campo santo onde enterrado me teña. Pases na gala da noite ruxido entre a folla seca o murmuxando medroso ante as brancas calaveras. Inda despois de mortiño airiños da miña terra, eidos se berrar airiños levaime a vera, eidos se berrar airiños levaime a vera. Que hay en tu cielo azul, que hay en tu ser que guardas tanta luz, que hay en tu corazón mi tierra gallega, que cuando el alba llega me siento preso de su esplendor. Y el pintor que unió con su pincel todo el color verde sobre tu piel, quien dibujó las rías de tu paisaje, quien puso en tu linaje la vida errante del afilador. Se ve. Aunque me encuentre muy lejos mi tierra querida, yo sé que jamás te olvidaré. ¿Quién fue el pintor que unió con su pincel todo el color verde sobre tu piel? ¿Quién dibujó las rías de tu paisaje? ¿Quién puso en tu linaje la vida errante del afilador? Solo escudo fregante tiene la tierra que me dio nacer. Solo Dios pudo poner el dolor y la luz que en Galicia se ve. Aunque me encuentre muy lejos mi tierra querida, yo sé que jamás te olvidaré, yo sé que jamás te olvidaré.
Ben queridas e ben queridos amigos, Galaequia podía soar de moitos xeitos distintos, con todos eses distintos matices, distintos tons de verde que ten o noso país, e distintos tonos de azul e de branco. Pero sou así, ben queridas e ben queridos amigos, porque varios músicos de gran talento fixeron posible que unha orquestra, un grupo folk, cantareiras, pandeireteiras, sopranos, tenores, soaran desta maneira. Son os encargados de facer os arranxos. E quero destacar, porque moitas veces non se fala dos que escriben a música. A música sou así, Galicia sou así, grazas ao traballo de Alberto Lago, de Pepe Serrano, de Enrique Rodríguez, de Prudencio Romo e de Fernández. Chegan desde Marín, que fixeron o que fan a xente que quere a nosa cultura, que quere o noso país, recuperar a memoria inmaterial, a memoria histórica. Son, ben queridas e ben queridos amigos, as pandeireteiras de Trompos aos Pés. Histórica de Galaequia, señoras e señores, un grupo folk de luxo, tamén desde Marín, o Grupo Eliorna. Hoxe falamos dunha Galaequia que mesmo abrangue países, lugares, espazos fora das nosas fronteiras. Estamos na Coruña e temos unha soprano extraordinaria, coruñesa, ben queridas e ben queridos amigos, Susana de Lorenzo. Contrapunto chega dende Vigo, a voz de Alberto Lapique do Barro Cuña. Nunha ocasión hai algúns anos xa tiven a fortuna de acompañar a Orquestra Sinfónica de Melide e máis de menos que o Auditorio Nacional de Madrid. Ali deron un concerto e cando eu lle expliquei ao público madrileño que Melide é un concello de 8.000 habitantes, non o creían. Señoras e señores, probablemente na Coruña, na Ronda do Outeiro, teñamos censados máis que 8.000 cidadáns. Imagínense vostedes que a Ronda do Outeiro na Coruña tivese a Orquestra Sinfónica da Ronda do Outeiro. Bueno, pois isto, señoras e señores, ven de Melide, é o son do presente, o son de futuro, o son de Galaequia, a Orquestra Sinfónica de Melide.
simplemente dicirlles que todo isto é posible porque hai moito talento, moito esforzo, moita capacidade de traballo de convencer aos mecenas, a Deputación da Coruña que patrocina este concerto, de convencernos a moitos artistas para que participemos en algo que parece imposible, señoras e señores. De Melide, pero coruñés de adopción, o mestre Fernando Vázquez Arias.
Buenos días, de nuevo. Me acompaña Fernando Vázquez Arias, que es el director de la Orquesta Sinfónica de Melliz, en el apoyo a la creación a través de los premios de novela, de poesía, de teatro, de cómic, de creación musical, de ensayos, de artes plásticas, de cómic, y las becas de creación artística para danza, fotografía e imagen, artes plásticas, pintura y escultura. Y el segundo eje de la política cultural de la Administración son la promoción y patrocinio de actividades culturales, la red cultural, con más de 2.000 actuaciones en todos los municipios de la provincia, el programa Outra más Outra, en el cual solicitamos un convenio con MANS, la grabación de CDs a grupos de la provincia, exposiciones de todo tipo y otras cosas más. Y en el área musical, además del premio Andrés Gaos, tenemos el apoyo a la Orquesta Sinfónica de Galicia, y esto quiero resaltarlo porque nunca lo veo resaltado en los medios de comunicación. Parece ser que una empresa de 10 millones de pesetas y sale, la Diputación aporta 1.600.000 euros al año a financiar la Orquesta Sinfónica de Galicia. Y también tenemos el apoyo a los conservatorios municipales de danza, de música. Y precisamente hablando de los conservatorios municipales de música, tenemos que referirnos al Conservatorio Musical de Melliz, que es un ejemplo de cómo deben de funcionar. Decía que me acompañaba el Fernando Vázquez Arias, que era el director de la Orquesta Sinfónica de Melliz. Es una orquesta sinfónica que nace del trabajo en el Conservatorio de Música. Es decir, que no solo se genera afición, se educa a la gente, sino que además se creó una orquesta que tiene un gran mérito porque es un conservatorio modesto, de pequeñas dimensiones, pero con una gran calidad, y que ha generado en su seno una orquesta de una gran calidad. Pues eso, la orquesta es lo que nos trae hoy aquí, porque queremos presentar el espectáculo creado por Fernando, Galaecia, que ha sido el compositor Fernando, y que va a ser, con el patrocinio de la Diputación, pues se va a interpretar en las ciudades de Santiago, Ferrol y La Coruña. El 8 de marzo en Santiago, en el Auditorio de Galicia, el 9 de marzo en el Teatro Jofre en Ferrol y el 15 y 16 de marzo en el Teatro Colón de la Diputación. Los espectáculos en todos los sitios serán a las 20:30, a las 8:30, y será de acceso libre, es decir, se distribuirán las invitaciones en las propias taquillas hasta que se agoten, con lo cual también le quiero decir a la gente que quiera asistir que vaya cuanto antes, porque la experiencia que tenemos de años pasados es que se agotaron casi de inmediato. Y decir además que la Diputación ya ha financiado y ha patrocinado estos últimos años los conciertos de la Orquesta Sinfónica. Yo creo que es una buena actuación que tiene la Diputación. Financiamos también con subvenciones los conservatorios musicales de la provincia, y yo creo que es un estímulo para todos y un ejemplo para todos ver lo que Fernando con el Ayuntamiento fue capaz de hacer. La Orquesta Sinfónica es muy buena y suena muy bien, y esto no son comentarios ad hoc. Yo la he visto varias veces. Está comprobado, y es una magnífica orquesta. Y yo creo que Fernando, mejor que nadie, que os explique el programa en que va a consistir y lo que él considera oportuno, y luego, si queréis, pues hacéis preguntas y respondemos, o la responderá el mejor, que sabe más que yo de estas cosas. Fernando, tiene la palabra. Muchas gracias, presidente. Bueno, pues este es un musical, es el primer musical que se ha realizado en Galicia. Le llamamos Galaecia porque es la encrucijada de camiños. Es un musical de arriba abajo gallego, es decir, hay 4 grandes apartados, que es la música sinfónica, hay un grupo folk que es el que viene a continuación, un grupo de cantareiras para representar la música popular, y luego la parte más popular también, por decirlo de alguna manera, que es la música melódica gallega, ¿no? Entonces, quiero decir que aquí tenemos la orquesta distribuida de una manera distinta a la habitual. La orquesta va como al estilo americano, con las cuerdas todas al lado izquierdo, el viento, madera y metal al lado derecho y la percusión al fondo, todo escalonado, y además lleva una producción de sonido, de luces. Es un espectáculo multimedia porque también hay un guión que es donde se va explicando un poco la evolución de la música gallega, y que va a narrar Javier Cruz, y que este guión de alguna manera pues va identificando cada apartado, cada grande apartado, ¿no?
hemos estado trabajando en este espectáculo pues más de 8 meses para realizar los arreglos musicales, porque es muy habitual a veces querer tocar música gallega, pero resulta que cuando quieres que haya partituras no existen las partituras. Aquí hubo que hacer todo, de arriba abajo son 24 arreglos musicales, donde yo mismo escribí una obertura para que se llama Rasodia en azul y blanco, una obertura que abre el espectáculo, y a partir de ahí pues hay una suite de valses, hay una suite de muñeiras, hay música de los cantautores, hay música hasta del grupo Tamara, de los Tamara, realizado por Prudencio Romo antes de fallecer, el que fuera director de los Tamara y gran representante de la música ligera gallega, ¿no? Allá por los años 60-70, ¿no? Y hay 3 arreglistas más, uno del grupo Alberto Lago, que es del grupo Forliorna de Pontevedra, y Enrique Rodríguez y José García Serrano. Son todos músicos gallegos, y con todos estos elementos, con todos esos mimbres, hicimos un espectáculo que dura 2 horas aproximadamente, ¿no? Y es la primera vez que se realiza esto en Galicia, esto hay que decirlo, porque es íntegramente gallego, de arriba a abajo, estas 2 horas de duración. Conocéis lo que no, a mí lo que me gustaría destacar es que es un pueblo pequeño, mellizo, que tiene un conservatorio pequeño, y lo que fueron capaces de hacer. Es un proyecto que se realiza en un pueblo de menos de 8.000 habitantes, es único en España, no hay en ningún otro sitio. Y es una orquesta que da muchas oportunidades a los músicos gallegos, porque gracias a esta orquesta están tocando muchos músicos gallegos jóvenes, que si no fuera por esto no tenían la posibilidad de tocar en una orquesta, porque las profesionales, por desgracia, no incluyen a músicos gallegos. Entonces también apoyamos a los compositores, también estrenamos obras, compositores importantes, además, que esto hay que destacarlo, porque gracias a eso, gracias a este proyecto, pues la gente puede escuchar sus obras y puede mejorarlas, y puede de alguna manera ver culminado sus expectativas. Hai moi poquiños días que aquí no Conservatorio organizaron unha xornada e falaban da necesidade de que as orquestras importantes deste país colaboraran donde dixeron que en Galicia non había absolutamente músicos ni para formar parte da sinfónica ni para estrenar obras, donde dixeron así os organizadores, o sea, estaba Palomosea, estaba tamén o Palomero, o xerente da orquesta, o sea, Palomero, xerente da orquesta. Pero a pesar de eso, eu quero decir que con estos proxectos que se fan, que gracias tamén ao apoio da Diputación, porque se non tuviéramos ese apoio, posiblemente esta orquesta xa non existiría. Gracias a ese apoyo que queremos agradecer ao presidente, que fixo un gran esforzo para apoyarnos, e queremos que se mellore poquinho a pouco tamén. Pero gracias a ese apoyo, pues logramos poder poñer en CEA este tipo de proxectos, que son moi importantes, porque aparte da música, digamos, a música oficial de Galicia, que son as grandes dos orquestas, a miña ambición é facer unha música paralela con esas dúas orquestas. O sea, que exista outra música feita por gallegos, tamén, e que teñan cosas que dicir. Os gallegos teñen moitas cosas que dicir. Había una persona, que tenía pelo color zanahoria, y yo estaba por la zanahoria general, y si yo estaba por esto debe ser un pequeño tío, porque ese no es gallego. Es gallego, es de Carballo. Y es de Carballo. Todos son alumnos. Hai algún profesor, evidentemente temos un profesor de flauta, un profesor de viola, e un profesor de cello, que son estranxeiros, un é cubano, de cello, outro, pero eu sempre procuro ter profesionales gallegos, cando non podo, cando non encontro, para ocupar esa plaza do conservatorio, pues entonces recurro ao que teño que recorrer, es decir, cubrir esa plaza con alguén, ¿no? Entonces, pero a miña idea sempre foi o de promocionar e o de asistir a música gallega, e os músicos gallegos e os compositores. Esa é a gran idea que eu tiño desde que me dedico a isto. E afondando no tema do conservatorio de aquí, que xa sei que é un tema, hai paro entre
alumnos que saen do conservatorio? Vamos a ver, hoxe en día non é igual que fai 15 anos cando se abreu o primeiro conservatorio, 16 anos se abreu o primeiro conservatorio, bueno, foi no 90, que foi o primeiro conservatorio na Coruña, o que se inaugurou da Xunta de Galicia, ¿no? Conservatorio de Catais, ¿no? Entonces, esa era unha circunstancia, agora son outras, saliron moitos diplomados, hai moita xente xa que está, que acabou as súas carreiras nestes anos, entón, por lo tanto, non é igual que fai 5 ou 6 anos para atrás, que había máis oportunidade de traballo. Agora xa se empeza a complicar tamén na música, o posto de traballo escasea tamén, lógicamente, van salindo máis titulados, entonces Sí, segundo os datos da Sociedade Xeral de Autores do ano pasado, ustedes foron dos grupos galegos os que máis espectadores levaron ao vivo, a espectáculos musicais en vivo. Bueno, nós puxemos un espectáculo que se chamaba Música do Cine, con cantantes, porque este tamén leva dous solistas, leva un tenor e un soprano, leva un grupo fora, leva un grupo de cantareiras, pero no programa que dixemos de Música do Cine levámoslo a 60 concellos de Galicia. 60 concellos. E non baixaba ningún menos de 3.000 ou 4.000. Este era o dato da pregunta que xa lle daba eu. A pregunta era se esperaban repetir ese sitio con este espectáculo. Por supuesto, vai estar cheo en todos os sitios. Non me cabe a menor todos os sitios. Non me cabe a menor duda que vai estar cheo porque ten moita expectativa. Encheuse sempre. Pero todavía, o ano pasado quedou máis da mitad da xente fora. Pero en todo lado onde vamos, este espectáculo estrenando en Melilla había 4.000 e pico de personas no pabellón. Estaba a rebosar. O sea, porque facemos espectáculos que pensamos na xente, pensamos no público, non tocamos para nós, sino que eu baixo o meu público e miro que é o que temos que facer para... Porque temos que reclamar, nós non temos unha subvención de 10 millóns de euros, ¿no? Para poder subvencionar isto, teño que facerlo de maneira, ten que gustar o que faga, porque se non gusta non me van a contratar, entonces non vou a tocar, non vou a darlle salida ao músico, entonces teño que pensar no que pode gustar, para lograr un espectáculo que estuve máis de 2 anos pensando, escutando a música que vou a poñer, que vou a programar, aparte de logo fazer os arranxos musicales, pero primeiro teño que pensar o que vou a facer, moi detallado, escutar moita música por un lado e por outro e ver como pode fusionar toda esta música nun concerto musical como este. Entonces, cando teño esa idea, logo despois a partir de aí comezo a traballar nese espectáculo hasta que lle dou a redondez, pero é moitísimo esfuerzo que levamos. Por outro lado, o dato da Sociedade General de Autores non era solamente eso, era que somos a orquesta que máis obras estrenamos dos autores galegos. Eso é todavía máis grande. Capaces de facer isto nun concello de menos de 8.000 habitantes. Sin grandes apoios económicos. O do concello, sí. E logo promoción cultural, unha época nos apoiou moito, dai de feito levamos da Xunta de Galicia, levamos a todos os concellos, a máis de 60 concellos, ese programa de música do cine, que costou muitísimo, porque teño que volver a repetirlo, fixemos 4 ou 5 versións de tocar música de Frank Sinatra, a tocar Porgy and Bess, a tocar música de Leonard Bernstein, todo eso con un ballet, con cantantes gallegos, porque eu que quero que os rapaces nos concellos que quero que ten música pois é mellor como sodes modestos eso de modestos nos costos podemos chegar pois nos encantados, encantadísimos Iso que quere dicir que pensan levar a sinfonía, a orquestra a todos os concellos como sabemos no programa de cultural financiamos actuacións máis de 2.000 actuacións que fixamos máis de 2.000 que se escriben pero volveu unha orquesta sinfónica completa a Orquesta Sinfónica de Galicia é moitísimo máis que Galicia é imposible entón con unha orquesta destas características se pode pensar en facer algo non en 60 pensar en facer algo dentro de 15 e agotando hai que mirar os cortes vamos a falar mira alguna pregunta máis? Sí, eu quería preguntar acerca da distribución americana que mencionaba, por que se escolleu ou se vai aportar algo? Porque o técnico de sonido, que é tamén o mellor técnico de Galicia, que é Pablo Barreiro, que é o da Radio Gallega, o de promoción, o de produción propia da Radio Gallega, me aconsellou, porque é o que sempre nos grava, nós contamos que a mellor xente, con un presupuesto limitado, por exemplo, con moita imaginación, e cambiou xente. E Pablo, que é un gran técnico,
aconselloume que este programa fora dividido, separáramos a cuerda do viento tamén pola densidade, é dicir, para non mezclar os sonidos do viento cola cuerda. Entonces, el ten unha visión deste espectáculo, a veces recomendoume que fora, lógicamente, como músico, que teño que fiarme dos técnicos, que ao final o que vai a salir o que el maneja na mesa. Vas a utilizar dúas mesas de máis de 80 canales, porque a orquesta vai toda amplificada arriba. Vai toda amplificada. En multimedia, porque hai unha pantalla onde Xavier Cruz irán narrando e iremos planificando tamén a nosa evolución que temos da música gallega, de pasar hasta por cantautores, de pasar polas orquestas de baile, de pasar pola música sinfónica, de pasar polo grupo folk, de pasar polo grupo de cantareira. Vai ser un espectáculo que coincide esas cantareiras tocadas como orquesta sinfónica. Iso é a primeira vez que se fai en Galicia. Iso é a primeira vez que se fai en Galicia. Bueno, solo nos resta invitarnos. Ahora nos resta invitarnos. Oye, de verdad, si queredes ir, oye, de verdad, si queredes ir, ten invitacións, pero que as pida e que vos facilite as entradas. Pero para ir, non para pedir non ir, para quedar os sitios así vacíos. Si queredes ir, e podedes despois falar de conocimiento de causa da orquesta, que estades invitados, vale? Pois estades invitados.